hai base suficiente para chegar a un acordo. Esta é a conclusión da primeira reunión de contacto que mantiveron esta mañá os equipos municipais do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista. Unhas negociacións que abren por completo a porta a un pacto de goberno entre ambas formacións. Despois desas conversas, chegamos á conclusión de que temos a capacidade para chegar a un acordo. Outra cousa é que logo eso se plasme nun acordo, pero base hai tanta base como que xa gobernamos xuntos en outras ocasións e incluso este mandato que remata nos últimos orzamentos houve base para chegar a acordos. Por tanto, base hai. Outra cousa é que agora sexamos capaces de encontrarnos ali onde queremos encontrarnos. Lores quiso deixar claro que ata o día de investidura as dúas agrupacións municipais manterán un contacto permanente e asegurou que pecharán as negociacións o antes posible. Efectivamente, hai base suficiente para ese acordo satisfactorio para as dúas forzas políticas, porque ten que ser satisfactorio para as dúas forzas políticas, obviamente, e especialmente eu creo que ten que ser satisfactorio tamén para que Pontevedra siga avanzando e para os pontevedreses, non? O líder socialista tamén puntualizou que a marxe das negociacións co Bloque Nacionalista Galego, o seu partido non deixará caso un goberno do Partido Popular. O sábado non vai haber baixo ningún concepto un alcalde do Partido Popular. Con estas declaracións, os líderes de ambos partidos poñen de manifesto a boa relación e o achegamento que se produciu entre ambas as dúas agrupacións. Iso así, tanto Lores como Tino aseguran que o futuro da Deputación de Pontevedra non influirá nas negociacións do goberno municipal.